Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información nesta xornada de xoves 23 do mes de xaneiro. Estamos na radio e na televisión municipal. Hoxe imos a falarlles de cousas que pasarán esta fin de semana, como por exemplo o domingo, que hai teatro familiar. Tamén, pasado mañán sábado, hai sábados de baile. Lembramos que a partir do luns que ve xa se poden anotar para a excursión a Padrón, que será o 16 de febreiro. O DNI se pode renovar en Cerceda. Tamén falaremos de clases de acordeón e da festa do San Amaro na Silva. A campaña de vacinación contra a gripe e a COVID sigue aberta ata finais deste mes. O Concello ten un servicio de información por WhatsApp municipal e tamén falaremos de doazón de sangue, porque a semana que ven se pode doar sangue en Cerceda e na Silva. En cantos deportes xa sabemos cales son os emparellamentos dos nosos equipos, o calendario da fin de semana que imos a repasar e pecharemos co tempo. As previsións para mañán son que de novo entrará unha fronte que xa de cara á tarde traería precipitacións. Próximo domingo, día 26, o Auditorio Municipal de Cerceda vai acoller ás 12 do mediodía un espectáculo familiar e infantil especialmente chamado Rosa e Azul, da compañía Pérez y Fernández, unha obra de teatro que pretende visibilizar a loita contra os estereotipos de xénero. Se trata dunha obra de narración oral que está dirixida a un público infantil, aínda que é recomendable para toda a familia, que vai de un abano de 4 a 10 anos aproximadamente, que consta de unha serie de contos non sexistas e teatralizados que rompen cos estereotipos de xénero e falan de xeito a ver todas as bondades da diversidade. Dende a compañía de teatro, o espectáculo, integrado por Victoria Pérez e Manu Fernández, mezcla historias reais e de ficción, que se basan no respeto, o amor, a tolerancia e a diversidade, facendo uso como xoguetes, marionetas, artesanas para desenrolalas en historias que contan xa os máis pequenos. Lembren, este domingo, a partir das 12 do mediodía, completamente gratuito, gratis, Rosa e Azul, da compañía Pérez y Fernández, para todos os públicos. Cambiando de tema, pasado mañán, este sábado que ven, hai unha nova edición de Sábados de Baile. Sábado 25 no local social, no edificio do Museo do Moucho, na primeira planta, de 7 da tarde a 10 da noite. Un dúo musical estará ali amenizando esa tarde para todos aqueles usuarios habituais dos locais sociais espallados por todo o Concello. Está dirixido principalmente, aínda que está aberto a todo o mundo. Este sábado 25, dende as 7 da tarde ata as 10 da noite no local social do Moucho, Sábados de Baile. Agora falámoslles de excursións. O Concello de Cerceda programou varias excursións para os próximos meses. A máis inmediata é unha excursión a Padrón, que vai a ser o 16 de febreiro. O Concello de Cerceda organiza para o día 16 de febreiro unha excursión de un só día á feira de Padrón. O precio será de 22 euros, como ven sendo habitual nos últimos anos. Incluye a visita á feira de Padrón e un xantar con baile no restaurante Os Robles. O próximo martes, a semana que ven, o próximo martes, día 28, comeza a inscripción na terceira planta do Concello, nos servicios sociais, na terceira planta do Concello. Aí se poden inscribir a partir do vindeiro martes 28, se poden inscribir para esa excursión de un só día a Padrón, que será o 16 de febreiro. E anticiparlles tamén que máis adiante, no mes de abril, haberá outra excursión de un só día a Vila Nova de Cerveira, en Portugal, será o 12 de abril. Máis adiante haberá outra excursión a Salou de varios días, da que tamén informaremos. Se queren tamén vostedes ter máis información, poden chamar ao teléfono de Servicios Sociais, o 981 68 60 68. Poden pedir citas se o desexan para renovar o DNI en Cerceda. Os axentes da Policía Nacional con unha unidade móvil estarán en Cerceda o próximo venres 31 de xaneiro para facer o trámite do renovar o DNI. Así que se vostede quere facelo aquí no noso Concello, sin ter que achegarse a outros lugares, poden renovar o DNI.
hai aínda prazas libres. Para pedir cita teñen que facelo a través da Policía Local na planta baixa do Concello ou nas propias oficinas xerais, tamén na planta baixa do Concello. Lembren que será o 31 de xaneiro, venres, cando se renove o DNI aquí en Cerceda. Previamente teñen que pedir cita. E agora falámosles de clases de acordeón, que van a vir acompañados tamén con un festival de acordeón para o día 2 de febreiro, do que anunciaremos máis adiante. A empresa Alborada Acordeón, en colaboración co Concello de Cerceda, imparte clases particulares de acordeón. Van a ser, comenzaron xa este pasado luns, día 20 de xaneiro, e serán todos os luns de 7 da tarde a 9 da noite no local social de Queixas, na antigua escola unitaria. Se queren ter máis información, tamén poden chamar o teléfono móvil 667 374 409. E se non, poden achegarse os luns ás clases para informarse os luns de 7 a 9 da noite no local social de Queixas, na antigua escola unitaria. Falamos agora da Festa do San Amaro na Silva. A Comisión de Festas do Espírito Santo da Silva organiza, xunto cos veciños e comerciantes, en colaboración co Concello de Cerceda, a Festa do San Amaro na Silva, que será o sábado día 1 de febreiro, na Polideportiva da Silva. Todo comenzará coa celebración dunha misa solemne ás 12:30 no pabillón, na honra a San Amaro. A continuación, terá lugar o primeiro xantar popular de San Amaro con menú a base de callo, xamón asado, polo asado, postre e café. O precio é de 25 euros para os adultos, 15 euros para rapaces e rapazas de 6 a 11 anos, os máis pequenos será gratuito. A venta dos tickets xa están nos establecementos colaboradores ata o 30 de xaneiro. Na sesión vermú e na tarde estará o trío Alborada, no medio haberá hinchables gratuitos para nenos atendidos por monitores e dende as 7:30 música de novo co trío Alborada e disco móvil Impacto. Cambiamos de tema. A Xunta de Galicia ampliou a campaña de vacinación da gripe e da COVID ata 31 de xaneiro para reforzar a protección dos grupos de risco ante un pico que se espera para estas semanas. O conselleiro de Sanidade, Antonio Gómez Camaño, anunciou que a Xunta estendeu a campaña de vacinación frente á gripe e a COVID ata o 31 de xaneiro. O obxectivo é permitir que a poboación diana que aínda non se vacinou teña a oportunidade de facelo coa chegada do pico dos contaxios. Se queren, poden solicitar cita a través da aplicación Sergas Móvil ou, senón, a través do seu centro de saúde, dirixido ás persoas, evidentemente, que teñan máis problemas, dirixido ás persoas que, como ven dicindo, maiores de 65 anos, que poden ser máis afectadas, pero tamén todos aqueles interesados en vacinarse poden facelo. Teñen que solicitalo a través do centro de saúde ou da aplicación Sergas Móvil. Vamos a outro tema do que vimos falando tamén, que é o servicio de información que ten novo o Concello de Cerceda a través da aplicación WhatsApp. O Concello ten en funcionamento xa unha canle de comunicación mediante a aplicación WhatsApp co obxectivo de ofrecer á ciudadanía información directa sobre eventos e noticias de interese de carácter municipal. Para darse de alta hai que escanear un código QR que poden atopar nas redes sociais do Concello ou na súa páxina web, e se non, poden incluir na súa axenda o teléfono 609 43 10 78 e aí, a través de un WhatsApp, mandarlle un mensaxe coa palabra alta. Recibirá unha mensaxe de benvida confirmando que están de alta xa nese servicio, un servicio que xa está funcionando. Agora falámosles de doazón de sangue. A semana que ven poden doar sangue tanto en Cerceda como na Silva. En concreto, o luns que ven, día 27 de xaneiro, poden doar sangue en Cerceda. O autocar de doación de sangue estará en Cerceda pola tarde, no campo da feira de Cerceda, de 4 a 9 da tarde. E o día seguinte, o martes 28, o martes que ven, estará na Silva. O autocar estará no campo da feira das nenas da Silva nese mismo horario, de 4 a 9 da noite. Xa nos deportes repasamos o calendario deportivo da fin de semana dos nosos equipos. Comenzamos pola segunda categoría Galicia, donde o Queixas recibe na casa o Imperator, partido
importante, porque se enfronta ao Queixas o equipo que antecede na clasificación, o segundo clasificado, Queixas terceiro, pero están empatados a puntos, así que Queixas Imperator, un partido importante, interesante, coas espadas en alto, entre dous equipos que aspiran, incluso, non só ascenso, sino a gañar a Liga. O Queixas, insistimos, que está facendo unha magnífica temporada despois de ascender, pretende volver á primeira Galicia, insistimos, terceiro clasificado empatado co segundo clasificado, que será o Imperator, o rival desta fin de semana. Queixas Imperator, o partido é o domingo, ás 4:30 da tarde, na Revolta. Na terceira categoría Galicia, o Atlético Cercedense recibe na casa o Mesía, un Atlético Cercedense que ven de 5 vitorias consecutivas, recibe na casa o Mesía para intentar vencer e seguir aspirando a meterse na fase de ascenso ou ascenso directo. Para elo ten que seguir con esa boa racha de resultados. O partido o domingo ás 4:30 no Roxo contra o Mesía. Pola súa parte, o San Martiño xoga en Visantoña, San Martiño. O partido é o domingo ás 5:15 da tarde no campo das Brañas. E o Xuventude da Laracha será o rival do Rodís, Xuventude Laracha Rodís, o partido é o domingo ás 4:30 da tarde no Municipal de Laracha. Nos imos co fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuvenís do Atlético Cercedense xogan na casa tamén despois de unha boa racha de resultados, pretenden continuar con elo. Atlético Cercedense Xuvenil, Oza Xuvenil. O partido é o sábado ás 5 da tarde no campo do Roxo Artificial. Canto os cadetes xogan en Brexolema, Brexolema C, Cercedense, Atlético Cercedense Cadetes. O partido é o sábado ás 4 da tarde no campo dos Pinares. Os infantís tamén xogan fora da casa o sábado, Arteixo B, Atlético Cercedense Infantil, o sábado ás 6 da tarde no campo do Ponte dos Brozos en Arteixo. Os máis pequenos comenzan a segunda fase da Liga. O equipo alevín clasificado para a fase ouro, fase de campeóns, comenzará esta fase en Carral. Carral B, Atlético Cercedense Alevín. O encontro é o domingo ás 12:15 da mañán no campo de Carral. Os benxamíns, o equipo benxamín A tamén está clasificado para a fase de campeóns, fase de ouro, e xogará na casa e comenzará na casa. Atlético Cercedense Olímpico B, o partido é o sábado ás 11 da mañán nas instalacións deportivas do Roxo. E o Atlético Cercedense Benxamín B xoga a fase de plata en Arteixo. Arteixo B, Atlético Cercedense Benxamín B, sábado ás 12 do mediodía en Arteixo. E os prebenxamíns comenzan tamén esa mesma fase, fase de Euro de Campeóns, pero descansan nesta fin de semana. No fútbol femenino, no fútbol 7, o Atlético Cercedense femenino de fútbol 7 xoga na casa contra o Olímpico. O partido é o domingo ás 6:30 da tarde no campo do Roxo. Un Atlético Cercedense femenino que ven de vencer esta pasada fin de semana e que pretende seguir con esa racha de resultados. Nos dimos co fútbol de veteranos. Na segunda división de veteranos hai un Betanzos Norte, Cerceda de veteranos o sábado ás 8 da tarde no Carregal, en Betanzos. En na segunda B de veteranos, San Martiño, Unión Campestre, o domingo ás 12 do mediodía no Roxo, e Rodís de veteranos, Sporting Map, o domingo ás 11 da mañán no campo das Tinajas. En canto tempo, para mañán venres, Galicia perderemos a influencia anticiclónica que tivemos ao longo da xornada de hoxe debido á chegada dunha fronte activa cara á noite. Deste xeito, mañán teremos un ceu parcialmente anubrado por la mañán, pode haber algunha precipitación feble no oeste da Coruña e no litoral de Pontevedra. Eso pola mañán, apenas haberá chuvias. En canto á tarde e pola noite, aumentarán a nubosidade e aumentarán as precipitacións, que serán intensas de oeste a leste. As temperaturas mínimas experimentarán un moderado ascenso e as máximas sin cambios significativos. O vento sopra forte de suroeste con refachos por riba dos 70-80 km en todo o territorio pola tarde. Poden ser superiores aos 100 km na Mariña e na montaña de Ourense.
Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.